todos e a todos dende Radio Peques Quiroga. Hoxe imos tratar un tema moi especial. Non me digas, imos falar de ampliar os recreos unha hora por día? Non, home, imos falar dunha persoa moi especial. E quen é? Agarda e escoita. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. É Rosalía! Ai, sí, encántame a canción de Ando de pecha a loca. Non é esa Rosalía. É a nosa Rosalía, a pioneira Rosalía de Castro. Exacto. De feito, penso que os máis pequerrechos do cole poden contarnos algo máis. Tú sabes quen é Rosalía de Castro? Unha escritora galega. É que escribiu novela e poesía. Cando? Pois fai máis de 150 anos. De onde é? De Quiroga? Non, é de Santiago de Compostela. Cando é o cumpleanos? O meu no 8 de marzo. Non, o de Rosalía. O 27 de febreiro. Miña nai querida, estes nenos e nenas son os expertos. Camaradas de segundo, queredes engadir algo máis? A nos gustaríamos reivindicar a súa importancia. Conta por que foi tan importante. Porque mudou a historia. Iso sona moi prestixioso. E que o é? Explícanos máis. Rosalía foi escritora nunha época na que as mulleres non tiñan voz. Nin poder. E ademais escribía galego, un idioma que estaba censurado. Que valente! Dende logo. Conseguín abrir camiños cos seus libros. E dar voz ao pobo galego. Iso non o fai calquera. Que afouta non ser Rosalía. Vaya que sí, a vida naqueles tempos non debeu ser doada, e a de Rosalía non foi menos. Efectivamente, nós, o alumnado de quinto, podemos esbozarvos algúns aspectos da súa vida persoal. O seu pai era sacerdote e a súa nai unha fidalga. Unha familia con poucos recursos económicos. Non terían unha infancia fácil. Pois non a tivo, todo o contrario. Tampouco o foi despois, xa que sempre tivo unha saúde delicada. De feito, finou con só 48 anos. E viviu sempre en Santiago? De nena viviu primeiro coas súas tías paternas e máis tarde coa súa nai en Padrón, onde aprendeu a lingua, costumes e cultura galega. E despois, de xoven, marchou a Madrid, pero diso sabe moito máis o alumnado de primeiro. Alí, en Madrid, coñeceu a unha das persoas máis importantes da súa vida. A quen? O seu marido Manuel Murguía. E quen era Manuel Murguía? Foi o creador da Real Academia Galega. Vaya familia de xente importante. Pois si foron persoas moi importantes para a cultura galega. E tiveron fillos? Tiveron 7 en total. Vaites. Grazas, compañeiros e compañeiras, polo voso